Bo día a todos. Estamos aquí nesta convocatoria de pleno extraordinario con un único punto da orde do día, que é sortear as mesas electorais que se constituirán con ocasión das eleccións xerais do vindeiro 28 de abril. Mediante Real Decreto 129 de 2019 de 4 de marzo, polo que se disolve o Congreso dos Diputados e o Senado e se convocan as eleccións xerais, que se publicou no Boletín Oficial do Estado número 55 do 5 de marzo. E as eleccións se convocan para o día 28 de abril de 2019, de acordo co artigo 26 da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, modificada neste artigo pola Lei Orgánica 2/2011 de 19 de xuño do réxime electoral xeral do 28 de xaneiro. A formación das mesas compete aos concellos, baixo a supervisión das xuntas electorais de ZOA. O sorteo mencionado debe realizarse entre os días 25º e 29º posteriores á convocatoria, debendo ter lugar neste caso entre os días 30 de marzo e 3 de abril. Por iso, proponse o Pleno efectuar o sorteo para a formación das mesas electorais, que se constituirán o vindeiro día 28 de abril, con ocasión das eleccións xerais. O sorteo efectuarase mediante aplicación informática facilitada polo Instituto Nacional de Estatística. Elíxense o maior número de suplentes que permite o programa. Tamén se propón delegar no alcalde a realización dos sucesivos sorteos relativos a este proceso electoral que sexan necesarios para cubrir as eventuais renuncias que podan producirse. Como ben sabedes, como sempre, neste pleno do que se trata de escoller aqueles dos nosos veciños que van a formar parte das mesas electorais nas vindeiras eleccións e que garantirán o poder exercer o primeiro dereito principal que conforma a democracia, que é o dereito ao voto, que permite decidir o noso futuro. Así que a secretaria vai proceder a efectuar o sorteo. A ler os nomes dos veciños que resultaron elexidos para conformar as mesas electorais da vindeira elección do día 28. Distrito 1, sección 1, mesa única, no Colexio de Educación Infantil e Primaria Magdalena. O presidente sería Manuel Ares Vilaboi, o primeiro suplente de presidente Mari Carmen Pena Ares, o segundo suplente de presidente Francisco José Cal García. O vocal primeiro sería María Jesús Calvo Barro, o primeiro suplente de vocal Iago Ramos Pérez e o segundo suplente do primeiro vocal sería Adrián Portela Ribeira. O segundo vocal titular sería Abel Fernández García. O segundo suplente sería o suplente do vocal segundo sería José Manuel Fernández Rodríguez e o terceiro suplente do segundo vocal sería María Isabel Beceiro García. No Distrito 1, sección 2, mesa A, tamén no Colexio A Magdalena, o presidente sería Juan Carlos Cendán Corral, o primeiro suplente de presidente Mar García Bouza e o segundo suplente do presidente María Mercedes Franco Pena. O primeiro vogal desta mesa sería Alba García Bouza. O primeiro suplente do primeiro vogal sería Jesús Cao Gómez e o segundo suplente do primeiro vogal sería María Lourdes Doce García. O segundo vogal titular sería Mari Carmen Antón Fernández. O primeiro suplente do segundo vogal sería Francisco Bellas Romero e o segundo suplente do segundo vogal sería Marina Corral López. Do Distrito 1, sección 2, mesa B, no mismo Colexio da Magdalena, o presidente sería Antonio Pajón Corral, o primeiro suplente do presidente sería Jorge López Corral e o segundo suplente do presidente sería Xalo Vázquez López. O primeiro vogal titular sería Fernando Naveiras do Pico, o primeiro suplente do primeiro vogal Pablo Martínez Cabanas e o segundo suplente do primeiro vogal Remedios Teresa Rivas Anello. O vogal segundo titular sería Jesús Pazos Cardoso. O primeiro suplente do segundo vocal sería Aquilino Meizoso Tembrás e o segundo suplente do segundo vogal sería Marta Piñeiro Filgueiras. Do Distrito 1, sección 3, mesa A, tamén no Colexio da Magdalena, o presidente sería Amador González López, o primeiro suplente de presidente María Nuria Barro Rochela e o segundo suplente de presidente Luis Alberto González Alonso. O primeiro vogal titular sería José Alberto Bellas Gallardo, o primeiro suplente do primeiro vogal Marcos Freire Ramos e o segundo suplente deste primeiro vogal sería Laura Ferreira Calvo. O segundo vogal titular sería María Andrea Galdo Puentes, o primeiro suplente do segundo vogal sería Ana González Varela e o segundo suplente do segundo vogal sería Carla Barro Almeida. Do Distrito 1, sección 3, mesa B, tamén no Colexio da Magdalena,
teríamos como presidente a Alejandro Olivares Viana, primeiro suplente de presidente María Begoña Pereira Castro e segundo suplente de presidente Vanessa Prieto Chao. Primeiro vogal titular Miguel Ángel Pérez Galego. Primeiro suplente do primeiro vogal Cristian Pereira Bouza e segundo suplente do primeiro vogal Jesús Pico Rodríguez. Segundo vogal titular Erea Pérez López. Primeiro suplente do segundo vogal María José Sanjurjo Ferreiro e segundo suplente do segundo vogal Diego Orejas Lourés. Do Distrito 1, sección 4, mesa A, tamén no Colexio da Magdalena, teríamos como presidente a María Jesús Castro Abella, como primeiro suplente do presidente a Ana Belén Carballeira Bañal, como segundo suplente da presidencia José Ángel González Prieto. Primeiro vogal titular Mercedes Fresco Ledo, primeiro suplente do primeiro vogal Marta Domínguez Ferreiro e segundo suplente do primeiro vogal Manuel Corral López. Segundo vogal titular desta mesa Isabel Freire Galego, primeiro suplente do segundo vogal Manuela Cazás Castro e segundo suplente do segundo vogal Noa García González. Do Distrito 1, sección 4, mesa B, tamén no Colexio da Magdalena, presidiría Iván Vieites Pérez, primeiro suplente da presidencia Rafaela Herrán García e segundo suplente da presidencia Margarita Rego Cazón. O primeiro vogal titular sería Ana López Barro, o primeiro suplente do primeiro vogal Cristina Martínez Arango e o segundo suplente do primeiro vogal María del Carmen Pena Romero. Segundo vogal titular Sonia Meizoso Rodríguez, primeiro suplente do segundo vogal Jesús Ángel Otero López e segundo suplente do segundo vogal Ana Vivero Castro. Do Distrito 1, sección 5, mesa única no Colexio tamén da Magdalena, teríamos como presidente a Francisco Fresco García, primeiro suplente da presidencia José Juan Cabarcos Pajón e segundo suplente da presidencia Carlos Naveiras Rouco. Primeiro vogal titular María Jesús Otero Fernández, primeiro suplente do primeiro vogal Óscar Soto Pico e segundo suplente do primeiro vogal María Benigna García Bellas. Como vogal titular, segundo vogal titular sería David Cabarcos Vizoso, primeiro suplente do segundo vogal Cristian Villaverde Pico e segundo suplente do segundo vogal José Manuel Souto Penabaz. Do Distrito 1, sección 6, mesa A, no Colexio da Magdalena, teríamos de presidente José Manuel Fandiño Sende. Primeiro suplente da presidencia Carmen García Acción e segundo suplente José Alén Álvarez. Primeiro vogal titular Matías Blanco Parga. Primeiro suplente do primeiro vogal José Antonio González González e segundo suplente do primeiro vogal Serafín Julio do Pico López. Segundo vogal titular María Lorena Burque Antelo. Segundo suplente do segundo vogal Javier Gesto Vérez e Javier Gesto Vérez, primeiro suplente do segundo vogal e segundo suplente do segundo vogal Javier Fernández Rodríguez. Do Distrito 1, sección 6, mesa B, no Colexio da Magdalena, teríamos como presidente a Juan Manuel Rivera Piñón, primeiro suplente da presidencia Patricia Seijo Fernández e segundo suplente da presidencia José Luis Seco Ramos. Primeiro vogal titular Antonio Vega Bouza, primeiro suplente do primeiro vogal María Isabel Pernas Prieto e segundo suplente do primeiro vogal María del Carmen San Martín Varela. Segundo vogal titular Enrique López Galego, primeiro suplente do segundo vogal María Jesús Ledo Ramil e segundo suplente do segundo vogal Bárbara Morado Pereira. No Distrito 1, sección 7, mesa única, no Colexio de Infantil e Primaria Magdalena, teríamos como presidente a Celso Fernández Carrodeguas, primeiro suplente da presidencia María Mercedes Álvarez Romacho e segundo suplente da presidencia Alberto do Pico Cabeiro. Vogal titular desta mesa 7 única Amelia Rego Permui, primeiro suplente do primeiro vogal Diego Souto Franco e segundo suplente do primeiro vogal Patricia María Trinquete Pérez. Segundo vogal Alberto García Caínzos, primeiro suplente do segundo vogal Sonia Alonso Corral e segundo suplente do segundo vogal Francisco Romero Cal. Do Distrito 1, sección 8, mesa A, na antiga escola de Ribadeume, temos como presidente a Jéssica Bouza San Martín, primeiro suplente da presidencia David Freire Rego e segundo suplente da presidencia Joaquín Barro Pico. O vogal desta mesa de Ribadeume teríamos a Odilio Villar Fernández, primeiro suplente do primeiro vogal Domingo Antón Alvariño e como segundo suplente do primeiro vogal Pilar Pico Rivera. Segundo vogal titular Vanessa Carballo Moret, primeiro suplente do segundo vogal Manuel Barro López e segundo suplente do segundo vogal Mari Carmen Martínez López.
Distrito 1, sección 8, mesa B, tamén na antigua escola de Goente, como presidente Rubén Faraldo López, como presidente suplente primeiro Juana Arnoso Filgueiras e segundo suplente da presidencia Edgar Couto Barro. Vogal titular desta mesa, Noelia Meizoso Meizoso, primeiro suplente do primeiro vogal Marcos Alonso Rey e segundo suplente do primeiro vogal Óscar Varela Deive. Vogal número 2 titular Maribel López Calvo, primeiro suplente do segundo vogal Xoseixinio Adegardao e segundo suplente do segundo vogal Jorge Antón Alvariño. No distrito 1, sección 8, mesa C, na antiga escola de Sá, teríamos como presidenta Isabel Vivero Franco, primeiro suplente da presidencia José Luis Seoane Gabeiras e segundo suplente da presidencia Nuria Barrio Pena. Vogal titular número 1, primeiro vogal Gerai González Durán, primeiro suplente do primeiro vogal Oliva Galego Seoane e segundo suplente do primeiro vogal Almudena Almeida Cascudo. Vogal número 2, titular Elisa Loureiro Vázquez, primeiro suplente do segundo vogal Jorge Antón Rego e segundo suplente do segundo vogal María del Carmen Cabarcos López. Moitas gracias.